Sí, sí, está de lo vendo, ben. Liquidación por reformas. Aquí, en Caroline Kiss. Hola, Carolina. Hola, que tal? Bueno, isto sí que é unha sorpresa porque fai nada xa comezamos con cambios aquí na tenda, comezaches a cambiar cousas, volvicheste toda a veña facendo ocos, traendo cousas novas, de todo para que atopemos moito máis que roupa aquí na túa tenda, pero é que agora, en plenas festas do Nadal, sorprendernos con isto. Con liquidación por reformas. Vamos a ver, nunca damos vaciadas perchas, entonces ahora voume poñer seria. E mira que o intentamos, pero non colaborades o suficiente. Non colaboramos o suficiente, entón necesitamos vaciar perchas, máis que nada porque eso, cando empezamos a facer a reforma aquí de puricultura, non acabamos 100% como desearía para poder cambiar os juniors, entón a solución é, vamos pechar a última semana de enero, aproveitamos para darlle os retoques pintura, eso, que sempre están aí polo medio, que non damos, entón vamos a facer a liquidación pois xusto ahora. Xa pensando tamén un pouco nas familias sempre, que xa levan os agasallos con un pouco máis de desconto, que se poden cambiar igual hasta o 12 de enero, vamos a facer eso, 15% en toda a colección de outono e inverno, hai moitas prendas que teñen o 20, o 30, o 40 ou 50, e bueno, non entra o de sempre puricultura, a colección Navidad, as prendas de punto verde que son básicas, a roupa interior Siena, bueno, básicos de sempre que non entran xa nas rebaixas. Entón que aproveiten 15%, moitas prendas teñen o 20 ou 30, a zona OLED ten xa o 60% de desconto. Esas prendas todas que están aí, que xa subín hoxe algunhas a Instagram, xa teñen todos o 60% de desconto. Así que eso, desde o 15 ao 24 de enero. Ou veñen, ou eu non sei a onde ides ir para axudarlle a Papá Noel e os Reis Magos con todos eses agasallos que seguramente na vosa casa están vos a pedir, necesito isto, preciso aquelo, por favor. E lembradevos de Caroline Kiss, de escribir a vosa cartiña e dicirlles aos Reis, pasade por ali. Que temos, que xa dixemos, que tamén as temos por aquí, por se queredes escribir a carta e depositala aquí no buzón, e aproveitar porque os Reis Magos van a ter uns prezos tan de escándalo que ao mellor ata tedes sorte, en vez de unha cousiña, pois vos traen dúas ou tres. Entón, nada, fantástico. Maravillosos descontos. Noraboa a Carolina, que sempre está con super iniciativas, non cansamos de repetir, para que o pequeno comercio triunfe, vaya para adiante e se pode pois mirar tamén polo voso bolsillo e o dos Reis Magos e Papá Noel, pois moito mellor. Con esa data que, xa sabedes, pecha tamén despois na derradeira. A última semana de xaneiro vamos a estar pechados, así que... E co máis importante aínda se cabe, que podedes canxear, cambiar esas prendas se algo non vos ven ben. Sí, sin problema, por eso non hai. É que a cara de sorpresa que teño agora non vos la podo transmitir